A Consellería de Traballo e Benestar, a través da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, oferta un total de 3.782 prazas en estadías de fins de semana multiaventura aos mozos e mozas galegos de entre 18 e 35 anos. Unha iniciativa que se engloba no marco do programa Roteiros. O prazo para participar neste programa está aberto dende o pasado 20 de marzo. As actividades desenvolveránse dende o 6 de abril ata o 23 de setembro en 16 instalacións distintas repartidas nas 4 provincias galegas. Os participantes poderán realizar actividades náuticas como o kayak ou o bodyboard, de multiaventura como a escalada ou rutas en bicicleta, ou culturais con visitas a museus ou obradoiros de elaboración de pan, entre outras. As estadías inclúen aloxamento completo desde o venres á tarde ata o domingo a mediodía, a excepción do roteiro en Sabucedo e roteiro ás Corcerizas, que son de sábado a domingo, a manutención neste período de tempo, o desplazamento cara as distintas actividades, así como as propias actividades e os materiais necesarios para levar a cabo as mesmas. Os interesados en participar nesta actividade poderán facer a reserva da súa praza a través da chamada telefónica nos teléfonos 981 54 5937 981 54 5702 en horario de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres.